As rutas en catamarán pola Ribeira Sacra que ofrece a Deputación continúan a ser todo un éxito. Desde o inicio da campaña no mes de marzo, 29.000 persoas tiveron a oportunidade de gozar de algún dos dous percorridos que se poden realizar: a ruta fluvial Canón do Sil e a ruta fluvial do Cabo do Mundo. Este servizo forma parte da oferta de actividades de ocio que leva adiante a Deputación de Lugo, centrado nun modelo de turismo sostible, de calidade e experiencias. Polo momento e ata finais de ano, cando rematará a tempada de catamaráns, xa están reservadas 14.000 prazas para facer dalgunha das viaxes. Aínda así, todo aquel interesado en realizar algún dos percorridos, a ruta fluvial Canón do Sil, que parte do embarcadoiro da Deputación Ponte do Sil de Monforte de Lemos, e a ruta fluvial do Cabo do Mundo, que sae de Belesar Pobo no Sabiñao, pode adquirir o seu billete na ligazón reservas rutaembalses.es.